El sábado el campo de regatas de Chapela se estrena en la élite y esta mañana se han presentado las banderas que estarán en juego en la sexta jornada de la Euskolabel Liga e Euskotren-Liga. Moi boas, pois para mí é un orgullo e unha honra pois que se celebre este fin de semana, este sábado, a Liga CT aquí en Chapela, non? Quero darlle as grazas ao club Remo Chapela por todo o traballo, esforzo. É un club que leva moitísimos anos traballando e vai ascendendo ata chegar ao máximo que nunca chegou ningún club en Redondela, non? Así que parabéns, este sábado temos que estar aí, máis que nunca, apoiando a noso club, ao Club Remo Chapela. Este fin de semana, este sábado, se celebra unha regata de traiñeiras en Chapela, a regata Chapela Concello de Redondela, da Liga Euskolabel, os mellores deportistas de remo de traiñeiras de España se van a dar cita ali. Eu quero invitar a todos os veciños de Chapela e de alrededores a que vexan o espectáculo que é unha regata de traiñeiras do máis alto nivel. Vai a estar moi entretenido, é un día de festa, se pode pasar toda a tarde ali vendo o deporte, falando cos deportistas, probando os produtos do patrocinador Euskolabel. Que a CT está contenta de estar aquí outra vez en Galicia, que ten ganas de estar en Galicia, que este tipo de eventos nos axuda tanto ao remo galego como a CT a crecer e a mellorar este deporte, a animar a todos o público a que se acerque o próximo sábado a Chapela a ver esta regata e disfrutar do remo de alto nivel.